Bo día, co comezo dun novo curso, as xornalistas do Muriel iniciamos a nosa sección. E como non podía ser de outro xeito, hoxe coñeceremos un pouco máis a unha das grandes promesas do panorama musical galego, e que por riba é de Rianxo. Temos o privilexio de estar coa recanteira Gloria Cespón. E antes de nada, darche as grazas por dedicarnos un anaquiño do teu tempo. De nada. Bueno, Gracias a vos. para comezar, cando chegou a música á vida de Gloria? Como foron esos comezos? Pois, mira, meus pais meteron a música cando tiña 3 anos, fun ben de pequeniña, e nestas actividades que che meten teus pais, pois tuve a suerte de que foi música. E desde aquela, pois, xa me quedou para min, cos 7 anos xa empecé a flauta, bueno, a día de hoxe, pois, sigo metida na música, que é o que máis me gusta. Houbo algunha persoa que che transmitise a paixón pola música? Pois no entorno familiar non houbo así ninguén moi cercano e así que tuvera, bueno, relación coa música. Pero sí que, eso, dende os 7 anos tuve unha profe, Isabela Galván, tamén rianxeira, bueno, foi quen me apoiou sobre todo á hora de flauta, moitísimo, e pois é un referente moi grande para min na música. Houbo algún motivo polo que escolleches o mundo das redes para darche a coñecer e difundir a túa música? Pois, home, hoxe en día penso que ao final as redes son o que máis se usa, por onde máis o ve a xente, entón antes tiñamos outros dispositivos como CDs ou así, pero agora ao final vai todo polo móvil, polas redes, entón ao ser por onde máis o ve a xente, pois escollín por aí, por eso. Había alguén tras das túas gravacións ou facíalo todo ti? Pois as gravacións que xa se nota, a verdade, es que son así un pouco máis caseiras, xa se nota que as fixen eu e que non hai máis. Agora, últimamente, sí que estuve en, por exemplo, a última canción que saquei, A Muñeira de Chantada, sí que xa non a fixen eu, e xa foi grabado no estudio, con máis persoas, como Quique Varela ou Álvaro Puga, entonces sí que xa colaboraron máis persoas e xa non as fixen eu tanto. Pensaches algunha vez en cantar nunha orquestra ou ofrecéronche algunha vez esta alternativa? Sí, a partir de Recantos sí que me chamaron varias das orquestas, tuve suerte, pero a verdade é que agora mesmo estou como máis centrada en estudar música profesionalmente, pero formarme, máis que nada. Entón, sei que a vida das orquestas é así un pouco dura, entonces de momento vou a centrar en estudiar. Quen son os teus fans incondicionais e que consellos che dan? Pois, así fans como tal, como me gusta tanta música diferente, tanto folk como pop, como clásico, gusta así un pouco de todo, pois non teño un en concreto, pero sí que hai referentes enormes no mundo da música, totalmente diferentes, polos que seguir os seus consellos, os seus pasos, e, bueno, pouco a pouco, pois, chegar a algo. Como xurdiu a idea de participar no concurso Recantos do Luar? Pois a verdade é que é iso, eu a música sempre a tuve dentro de min. Cantar, así como tal, pois nunca cheguei bueno, a estudiala moito, nin a participar en moitos concursos, pois, non sei, xa que un programa da Televisión de Galicia nos ofrece estas oportunidades, pois dixen, bueno, pois que mellor oportunidade que meterme nese concurso bueno, aprender un pouquiño do que eu aínda non sabía moito. Dinos, existe moita rivalidade entre os recanteiros que representan as diferentes comarcas de Galicia? Non, para nada, para nada. Eu tuve a sorte de estar cuns compañeiros geniales, pero boísimos, e para nada existe ningunha rivalidade. Xa sabemos en todo momento que é un concurso, son cousas que pasan, e para nada, faz unha familia unha piña que bueno, eu tuve moitísima sorte. Ti como a galega, que prefires a hora de cantar? Música en galego, en castelán, noutro idioma? Pois bueno, eu escoito un pouco de todo, pero o que máis me gusta é a música galega. Tanto sexa folk como pop, temos moitos artistas en Galicia que fan moitísima música variada e pois hai que aproveitalos, xa que os temos.
Botas en falta algunha plataforma na que se promocione de algún xeito música en galego? Pois ao mellor sí, a ver, temos plataformas moi xerais como a nivel de todo o mundo que sí que son especificamente para música, entonces, bueno, polo menos temos un paso na música que son solamente para eso, como Spotify que solamente é para eso. Pero ao mellor sí que, bueno, pues gustaría ter unha plataforma onde solamente houbera pues, música en galego. Sí, sí que estaría moi ben. Tes algún estilo xa marcado ou dache un pouco igual o estilo que contar? O estilo que? Contar. Co que cantar? Ah, cantar normalmente sí que tiro máis por pop, sí que me gusta máis ese estilo, mentres que, por exemplo, tocar, pois sí que xa teño máis de folk, ca gaita, teño máis de clásico, ca flauta, pero cantar sí que tiro máis polo pop. Como xa mencionaches antes, alá polo mes de maio tiveches a oportunidade de traballar co produtor galego Quique Varela e con Puga. Que sentiches cando se puxeron en contacto contigo para ofrecerche esta colaboración? Pois a verdade é que me pregunta moita xente que sentín. Pois para min colleume totalmente de imprevisto. Faloume un día aquí que díxome, mira, son esta persona, teño pensado facer pois unha nova muñeira de chantada, sei que andas metida así un pouco no mundo do folk e tamén xusto nese tempo estaba en Recantos no lugar, entón que che parecería tal, axudarnos, colaborar, e obviamente dixenlle que sí, encantada, e non me arrepinto en ningún momento, foi unha pasada, gravalo, escoitar agora de festa as túas cancións, bueno, unha maravilla de verdade. Xuntos interpretastes un clásico da música galega, A muiñeira de Chantada. Pero esta versión tampouco é tradicional. Como se consegue fusionar o tradicional coa vanguarda? Pois, como dixen antes, hai moitísimos artistas galegos que últimamente sí que están pois, facendo isto de fusionar ao mellor música ou electrónica ou máis pop ou así ca nosa música de sempre, ca popular de Galicia. E, pois, bueno, é unha forma diferente de ao final dar a coñecer as músicas de sempre a xente máis nova de outra forma diferente, que, por exemplo, esta muñeira electrónica xunta o electrónico ca muñeira de sempre, ca muñeira de Chantada. E ao final, pois, bueno, a xente nova gustalle máis, unha forma de volver a recopilalas. A parte de cantar, tamén mencionaches que tes outras habilidades musicais como os instrumentos. Que instrumentos tocas? Pois mira, dende xa fai uns anos empecé a tocar gaita bueno, toco en varios grupos, en Suabia de Porto do Son, estou con Óscar Ibáñez, xirando este verán por, bueno, tomamos a sorte de salir ao estranxeiro e así, bueno, tamén estou con flauta traveseira dende ben cativa, nada, agora mesmo estou estudando no Superior do Oviedo, flauta traveseira, bueno, así un pouquiño, así. Sénteste máis cómoda cantando ou tocando instrumentos? Uf, eso é como dicir, a quen queres máis, a papá ou a mamá? Non sei, non sei, gústanme moitísimo as dúas. Cantar pasomo genial, cantando, non sei, todo, é que son estilos moi diferentes. Cantar canto totalmente pop, despois tocar sí que che leva a moitos sitios tamén, a min, eso, doume a sorte de levarme a varios sitios, tocar, experiencias. Son as tres ramas son moi bonitas. A que outras actividades adicas o teu tempo ademais da música? Pois a verdade é que casi o 100% do día é música, que se estudiala, que se escoitala, que se ir a algún concerto, a maioría é eso, pero bueno, tamén me gusta bastante pintar bueno, a maioría sí que é a música, non podría dicir outra cousa. Aínda que és moi nova, ti nun futuro gustaríache dedicarte á música ou tes outra cousa en mente? Pois sí, sí que teño pensado dedicarme á música xa dende pequena, o tiña bastante claro, eu dicía, eu quero ser músico, ainda non sabía como, pero eu quería ter a música comigo sempre. Efectivamente, pois gustaríame ser ao mellor profe, pero todo de música, sí. Se pechas os ollos un intre,
Onde te ves dentro duns anos ou onde che gustaría verte? Donde me verei? Pois non o sei. A verdade é que é moi difícil tanto este mundo como non o sei, non se sabe. Pero o que me gustaría, pois sí que me gustaría eso, ao mellor ser profe, enseñarle aos rapaces que tipos de música hai, que instrumentos, que, bueno, donde podemos, que ao final a música está en todos lados, se nos damos de conta, se nos paramos a pensar, está en todos lados. Entón é unha das cousas que máis me gustaría. Despois me vexo en algunha orquestra así sinfónica, tocando flauta traveseira, pois ojalá, ojalá, claro que sí. Tes algún referente musical que sea galego? Sí, a ver, no estilo pop gustame moitísimo as Tanxugueiras, a verdad. E, bueno, hai moitísimas máis persoas, as fillas de Casandra, que últimamente este verán están, bueno, por todos lados, deleitándonos. E, pois así como cantantes, penso que son elas así as que máis me marcan. Se tiveses a oportunidade de gravar un disco, quen sería a primeira persoa co que che gustaría colaborar? Habría espazo para algunha canción en galego? Por suposto. Espazo para algunha canción en galego, eso fijo, vamos. E iban a ser varias. Pois non o sei, colaborar con alguén, pois depende en que estilo. Se fora cantar e pop, pois sería con as persoas, se fora máis de gaita, máis tradicionais, cancións tradicionais tamén cantadas, pero máis tradicional, serían con outras, non sei. Sería unha oportunidade bonitísima poder gravar un disco, pero non sabría por que estilo decidirme, a verdad. Pois, antes de rematar, comentarche que temos unha sección que rula música, onde cada persoa convidada nos recomenda música en galego. Non sei se nos podes recomendar algo ou si, bueno, música en galego escoitas. Tes algunha recomendación que nos poidas dar? Pois eu penso que escoito as máis coñecidas, a verdade, xa vos dixen Tanxugueiras, Fillas de Casandra, que últimamente están, bueno, con esa barra rasoira que todo o mundo escoitamos, ca SES, me gustando moitísimo, que empecé a escoitar fai pouquiño, a verdade, me gustando moito, despois no ámbito tradicional hai un montón de persoas hai lá, hai un montón, hai un montón. Bueno, pois tomamos nota. Gracias. Bueno, foi un placer poder contar coa túa colaboración, desexarche toda a sorte do mundo, aínda que co talento que tes non consideramos que che faga falta, e esperamos que, canto antes, Gloria Estefón se converta nun referente da música do noso país. Moitísimas grazas por participar nesta entrevista. Moitísimas gracias a vos.